As últimas tendencias en primavera e verán. Mucho color, mucho estampado, bueno, ya veréis, muy bonito todo. En moda, peiteados e complementos. Aquí en La Sarria tenemos mucha moda y muy buena, la verdad. Somos muchos comercios donde tenemos mucha cantidad y variedad de ropa en la que la gente, pues yo creo que no tiene necesidad ninguna de marchar fuera para vestirse. O comercio de Sarria celebrou a cuarta edición da súa Fashion Night e esta vez fixo ao grande. Este ano a novedade é que fixemos todos os desfiles que na rúa, menos número, concentramos máis, pero como vedes é moito máis espectacular, o sea, dá facilidade que vexa moita máis xente e aparte anima moito máis a rúa tamén, non? 2 días de pasarelas nas rúas principais da localidade, no que se puido ver o traballo de 28 comercios e as perruquerías locais. Temos que cortar parte das rúas de Sarria hoxe mañá para que a moda salga dos locales. Nos encantados de que esta iniciativa do ACES, que xa, como acabo de decir, por canto ano consecutivo, que fai que as calles de Sarria, todas as primaveras, se encha de moda, de peinados, de zapatos. Unha iniciativa que calou desde os seus comezos e no que se implican todos os sarriaos. Fenomenal, es que me parece esto un acierto total, fenomenal. É sempre positivo, para o comercio en xeral, para reactivar o consumo, por suposto positivo para a vila, para a xente, para a hostelería, para todo, é positivo. Te vas a animar a ir al comercio? Sí. Voy siempre. Porque nesta pasarela rosa sarriá, ano tras ano, queda patente que a moda de calidade desfila con moi boa saúde.